O Club Natación Boiro, en colaboración co Concello da Vila, organizan a segunda travesía Illa da Vensa, unha competición que se realizará este mesmo domingo, día 12 de agosto. A saída terá lugar dende a praia de Carragueiros ás 5 da tarde, un percorrido de ida e volta a Illa da Vensa duns 3.000 metros por mar aberto. Como novidade, tamén haberá un percorrido curto de 400 metros para os nenos nados a partir de 2015. Nadarán unha distancia de 3.000 metros, que é 3.000, 3.100, que nos dá a distancia que é rodeando todo a belleza da illa de Vensa, non? Bueno, como proba non ten maior dificultad a proba, se temos un día bo, sin vento, a proba podese desarrollar perfectamente, a visibilidade vai a ser boa, é unha proba que ademais vai a disfrutar moitísimo e que a ve perfectamente a xente que estea na playa, non? Na presentación tamén estivo presente o alcalde de Boiro, quen quixo recordar que con esta travesía dende o Concello fomentan o deporte no municipio. Queremos dar un novo pulo á actividade, á participación, á difusión da natación en mar aberto dentro das nosas rías. Evidentemente isto é vernos nun lugar mítico como é a Isla da Vensa, moi ben escolleito, que é o eixo deste foco de natación. Nós o que pretendemos, como isto sempre o digo e volvo a repetir, é incorporar unha actividade máis do deporte e da difusión entre todos nós. O prazo de inscripción permanecerá aberto ata o próximo venres, día 10, ás 2 da tarde. Os interesados poderán facelo a través do correo electrónico deportes@boiro.org ou por teléfono. Destacar tamén que se aceptarán inscricións na mesma praia ata as 4:30 da tarde. Esperan que participen unhas 100 persoas.